Hola a todos e a todos de novo. Aquí seguimos con o proxecto feudal utilizando o editor de escenarios de Age of Empires 2. Ben, vamos a facer hoxe neste caso editar as unidades, de acordo? Por lo tanto, imos novamente editor, modificar o escenario, bueno, neste caso é un editorial, fixadevos aquí temos pois, o fixemos nos últimos días, incluso aquí aparece o aumento de la cruz, esa reliquia que nos vai a permitir levar unha compensación por traela si o noso xogador toca a un mosteiro e por lo tanto fixemos tamén aquí xusta medieval que fixemos no último tutorial e por lo tanto o que vamos a facer agora é neste caso dotar de unidades os vosos espacios. Por lo tanto imos con os xogadores, vamos con el jugador 1. Por un lado vamos a optar de recursos iniciales. Bien, en alimento el señorío feudal es el espacio que más alimento genera a través de la producción, tanto de los alodios como de los masos, como pues, de las tierras de la reserva. ¿De acuerdo? Los terrenos de reserva están trabajados por los servos. Por tanto, lo que vamos a hacer es pues, dotarlo de una buena cantidad de alimentos para comer la partida. Por ejemplo, 1000 o 1500. En pedra va a estar bien dotado, le vamos a poner 800. En madeira vamos a poner 1200. Pero sin embargo, vamos a poner menor cursos. Y por lo tanto, porque la población está fundamentalmente dedicada a producción de alimentos y extracción madereira, vamos a poner, pues, en este caso, 300. Ben, imos con xogador 2. Neste caso a cidade vai estar carente de alimentos. A cidade, digamos, non vai a ter tanto recursos iniciais podéis ter durante a partida, pero sí vai a estar dotada de ouro. Por qué? Porque comercio digamos que é a principal actividade comercial, por tanto, a principal actividade económica, por lo tanto, o ouro é fundamental para poder, bueno, elevar a ese comercio. Así que, en el evento vamos a botar máis un pouco, vamos a poner 200, en pedra un poquinho máis, en madeira tamén un pouco máis, pero agora vamos a poner 1500. Ben, quedaríamos Gaia, vale? Gaia é ese personaxe do sistema que vai aparecer. Eu escollí neste caso a civilización vikingos. Podes escoller sarracenos, podes escoller ingleses, francos, godos ou teutones tamén para poder utilizar. Insisto, eu escollería sarracenos ou vikingos, creo que son os que mellor se adaptan ás circunstancias deste escenario do noso proxecto feudal. E, por lo tanto, pois temos os vikingos e vamos a dotalos, pois, neste caso alimento moi pouco, 200, pedra prácticamente nada, madeira un pouco máis, euro tamén pouquinho. Ben, neste caso Gaia, este xogador, o que vamos a ir a buscarlle unha ubicación, de acordo? Aí vamos ao mapa, se vos fixades temos esta especie de pseudo península aquí rodeada, vale, vedela, rodeada de agua do río, e digamos que vamos a utilizala pois para poñer a estes invasores, a estes estranxeiros que chegaban á terra do noso señorío feudal, do noso proxecto feudal. Por lo tanto, vamos a poñer unidades, Gaia, como dixemos que son vikingos, vamos a poñer un barco dragón de élite, un barco que trouxo os invasores, e outro de acá. Ímonos a mover, ímonos a poñer aquí abaixo, mellor, así, e agora movemos este e ímonos a poñer aquí abaixo. Ben, aquí vamos a poñer, pois neste caso, un par de aldeanos, vamos a poñer 4 ou 5, vamos a poñer 4, dúas aldeanos e 2 aldeanos, e vamos a poñer agora os soldados que virían neste caso pois cos vikingos. E para iso vamos a utilizar neste caso un ariete de asedio
invasores. Vamos a poner también ahora, en este caso, un guerrero trance de élite, que sería o jefe. Vamos a poner 3 o 2 neste caso, e logo pois 1, 2, 3, 4 guerreiros de trance, e vamos a poner neste caso lanzadores de hachas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben, este será neste caso pois as unidades de Gaia, e o objetivo será pois dar con elas ao longo da partida. Vou a ir guardando para, como sempre decimos, bueno, evitar disgustos de que se nos quede colgado o ordenador ou que se nos colgue o xogo ou que sexa e quedemos sin o noso traballo feito. Ben, imos a continuar, e neste caso o que vamos a facer é as unidades do feudo. As unidades do feudo, o que temos que ter en conta é que o feudo é o espacio que ten que ter, en este caso, un menor número de densidade de poboación, unha densidade de poboación menor número de poboación, pero un maior número de, digamos, que dotación militar, de acordo? Por lo tanto, vamos a equipar militarmente ao señorío feudal. Vamos a poñer 10 aldeanos, ponemos 5 e 5, logo se poden facer máis durante a partida, pero nós vamos a poñerlos xa, pois, a modo de aldeanos que estarían, pois, traballando nas terras do señor. Veamos 1, 2, 3, 4 e 2, 6, 6 e 2, 8, quedarían os dos máis. Pois aquí nos alodios, nas terras dos aldeanos, vamos a poñer tamén 1 e 2. Ben, ahora imos cos, neste caso, co equipamento militar. Primeiro vamos a poñer un monxe na iglesia no mosteiro. Se ben poderíamos facer durante a partida, como nos o queremos que tamén se vexa pois o noso aspecto da cidade medieval, e vou poñer aquí. Ben, e agora imos xa co equipación, coa dotación militar. Imos a poñer aquí un doble ceros con un xinete, xa van 4. Vedes? Ponemos aquí no castelo, pois 1, 2, 3, 4 xinetes. Ponemos ademais tamén ceros, vamos a poñer, pois, neste caso 1, 2, 3 e 4. Imos a poñer tamén, neste caso, pois soldados. Veredes como buscamos esa opción. Hacer aquí pues, un pequeño grupo acompañados pois neste caso dun cabaleiro, dun explorador neste caso. Vamos a poner aquí otros dos exploradores, o cabaleiro que representa ao señor, e nos quedarían, pois, por exemplo, uns arqueros, vale? Collemos un
ceros. Aquí, bueno, pues se puede aquí, no sé. Bien, con esto sería suficiente. Guardamos. Vamos a contar unidades militares, más o menos 6, 1, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 28. Vamos a borrar alguna. Vamos a borrar un par de las para que no esté tan cargado. Listo. Guardar. Muy bien, así mira. Imos agora, neste caso, co xogador 2, a cidade, e imos a dotala tamén. Neste caso, a cidade ten que ter moitísimo máis densidade de poboación, é dicir, moitos máis aldeanos, pero moi pouca dotación militar. Por que? Porque, como decíamos, a defensa das cidades está na muralla, de acordo? O que vamos a dotar na cidade pois son ballesteros, basicamente, e algún lancero. Por lo tanto, vamos con os ballesteros. Tenemos los pies de las torres. Y como os decía, lanceros. Pondremos un caballero en este caso. Explorador. E un monxe, neste caso, na catedral. Quedarían os aldeanos. Vamos a dotar o centro urbano de moitos aldeanos. Vamos a poner aquí tamén algunos. Tamén podemos, pois, aquí outros. Podemos contar 4, 2, 6, 6, 4, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Con isto é máis que suficiente. Guardamos e xa temos a nosa, digamos que a nosa plantilla de unidades configurada. Despois, ao longo do xogo, pois estas unidades se van modificando, se aumentando, etc. De acordo? Moi ben, pois isto é todo por hoxe. Deixámoslo aquí, guardamos o proxecto e seguimos, nos vemos nun próximo tutorial. Vamos a sair e aquí o deixamos.